Imos coa información deportiva. A oitava edición Copa Lar Blanco de Golf terá lugar domingo, día 19 de xuño. As inscripcións están abertas ata 14 deste mes. O Barbanza Golf vende a anunciar a data para unha das competicións máis grandes e divertidas do ano, a Copa Lar Blanco. O domingo 19 foi o lugar elixido para a celebración deste gran evento deportivo e social. A cita disputarase no Barbanza Golf e poderán participar todos os equipos que o desexen cos integrantes que consideren oportunos e non é obrigatoria a participación na Liga de Empresas anteriormente. Os equipos estarán conformados por seis xogadores podendo dispor de ata dous suplentes sen limitacións de handicap. Dependendo dos equipos inscritos, publicarase o formato de xogo. Así mesmo, o prezo de inscripción por equipo será de 140 euros con comida no campo incluída. O Gran Premio será un pequeno horrio de pedra fabricado artesanalmente Este premio non quedará en propiedade, senón que cada ano o equipo gañador deberá devolvelo para poñelo en xogo cada edición. E iso sí, o equipo que se leve a Copa tres anos quedarase con ele en propiedade.